nací no ano 33, en fin, estuve por aquí, queríanme facer crejo, pero depois non quise, non quise eu, que se empezaron con todas as rapazas, empezaron a meterse polo medio, non houve forma. O primeiro foi cando ven, bueno, na fragua, onde foi o principal, porque era onde había que traballar, non? Traballábase aí na forxa, como suele dicirse. Entonces, pois había que petar no ferro, carajo, non había de quedarllas, non é? Despois, ao último, tuve que deixalo porque por asunto de salud, porque tens que quentarte, queimas moito, non é... Hai que quentarse na fragua, tens que quentarse tal, todos os médicos dicen, tens que deixalo. Entonces meu pai fixo unha gaita pequeniña e así empezou a colla. Miles e miles, fixen miles delas. A zona de Cerceda e Órdenes, hasta lá o Agrodomestre, para Santiago, inclusive. Por aquí adiante, pois non había outro que as fixera tampouco. Había en Carballo un que estuvo aquí comigo, e despois marchou para Carballo, xa se puxo el solo a traballar, pero bueno, o que máis facía fixen un montón delas, non é? Bo gaiteiro, bo troiteiro, eu o cantador non van a lado ningún, que era un fallo técnico tremendo, que eu sabía, vaya, va. Había un concurso de jotas aí no Pilar, con mañas e navarras e de toda esa cosa. A min como xa salira no conto da xura de bandeira dos cadetes, pois tens que salir e tens que presentarte ao concurso das jotas. Eu non quería nin carreras, pero a cinca de aquí empuxa de colá e ela vai ao baristo. E brinquei con ela, teño unha jota que era famosa naquele tempo, tengo un hermano en el Tercio, que é unha navarra, non? E resulta que contra viento e marea que lle gano o concurso. E outros días saltego en el Heraldo de Arcón, dice, bueno, si non lo veo, non lo creo, dicía o periodista. Increíble, un gallego que lle veña a ganar aos navarros el primer premio de jotas en Meditable. Esa veu de Montevideo, non? Isto vai con os hermanos alá. E andando para lá por Vina, e digo, esta vai para España. É mala de traer, porque puiden traer na bocina, ocupa moito no avión. E xa tuven que comprarla aquí. Pero a caixa fixilla aquí é a máquina de Daló. De Montevideo. De verdillo presentaros. E alá se me ocurre a min que falan comigo e dicen, vente. E efectivamente, alá vou, presenteime e clasifiqueime para a final. Contra viento e marea, porque eles non foron capaces de chegar a finalistas. Pero eu sí que cheguei a finalista.
e foi un dos premiados naquela época, foi un tercer premio, que eran 4, había competencia de carajo. Si había unhas eliminatorias, ibas pasando por eliminatorias, e despois quedaban como, non sei se éramos 18 ou así, para a final. E na final despois elevábanos por todos, por Ferrol, Betanto, Santiago, por todas as era como a final da Coruña, non? A mí críame o director dos satélites, era o que máis me peleou, Celso Vegar, chamábase Celso, que era o director naquela época, porque era moi amigo, e tamén levaba moi ben con Manolo Doval, que era o primer trompeta, e dice, deses sí que viñan, e arre que había de ir, el carajo, pero claro, na casa que trincaron e tiñan moitísima razón, gustábame de locura, vaya. Non o da orquesta, máis ben o do espectáculo, non sabes? Estás, por exemplo, no Rosalío, no Colón, que vaya, que te aplauda a xente, eso é moi bonito, eso é unha maravilla. Pero o meu propio era o Ferreiro, desde logo. E gustaba moito, a fragua é moi bonita, a fragua artesán, a pura fragua, é moi bonita, moi bonita. No voy a llorar porque la vida es la... Que te